Bo día a todos e a todas, somos de Young Project e hoxe imos a falar sobre o cambio climático. Estamos con Lucía Hola. e con Tito. Hola. Bueno, para comenzar, Tito, cando falamos de crise climática, síntela como algo próximo. Sí, totalmente. Só podemos ver no tempo ou nos incendios que suceden últimamente. Para ti, Lucía, crees que afecta máis a xente nova? Sí, porque somos os que imos vivir máis tempo con estas consecuencias. Tito, pensas que a mocidade está máis concienciada que non? Sí, eu creo que sí, porque agora estos saen nas redes no que usan os nenos últimamente. Para os dous, que problema ambiental vos preocupa máis? Para min a perda dos bosques e os incendios. A min a contaminación e o exceso de plásticos. Vale, perfecto. Pasamos ao bloque 2. O cambio climático. Como afecta o cambio climático a túa vida diaria, Tito? Pois, por exemplo, no tempo, xa non sabes se é inverno ou verán. Para ti, Lucía, en Galicia notas moitos cambios? Pois sí, hai máis incendios, máis calor e tamén os problemas nas praias e no mar. Para ti, Tito, pensas que en España se nota claramente? Sí, sobre todo polas ondas de calor e a seca. E afecta igual a todo o mundo, Lucía? Eu creo que non, hai xente con menos recursos que sofre máis. Pasamos ao bloque 3, políticas ambientais. Para ti, Tito, coñecías o Plan Ambiental da Unión Europea? Moi pouco, a verdade, pero oír a falar do Pacto Verde. Para ti, Lucía, crees que os obxectivos son realistas? Son difíciles pero necesarios. Para ti, Tito, que ten máis impacto, cambiar hábitos ou regular empresas? As empresas, porque contaminan moito máis. E por último, Lucía, estas medidas poden traer problemas? Sí, sobre todo no rural se non hai alternativas. Vale, genial. Pasamos ao bloque 4, auga e biodiversidade. Tito, preocupache a situación da auga? Sí, máis que nada pola gran contaminación dos ríos e as rías. Cal pensas que é a principal causa, Lucía? Eu creo que son os vertidos e tamén os pesticidas. Coñecías a rede natural, Tito? Sí, pero realmente pouca xente sabe o que é. E por último, Lucía, as zonas protegidas están ben coidadas? Non sempre, falta máis control e protección nesas zonas. Vale, perfecto. Pasamos ao bloque 5, consumo e plásticos. Hai demasiado plástico no día a día, Tito? Moitísimo, sobre todo porque todo ven embalado. É certo eso. Lucía, as normas actuais son suficientes? Non, deberían ser máis duras coas empresas. Tamén é certo. Lucía... No, perdón, Tito. É fácil ter hábitos sostibles sendo novo? Pois non sempre, porque ás veces o ecolóxico é máis caro. Vale, Lucía. A responsabilidade é individual ou do sistema? Das dúas partes, pero sobre todo do sistema. Vale, perfecto. Pasamos ao bloque 6 da enerxía. Tito, as enerxías renovables son unha oportunidade? Sí, pero hai que facelas mellor. Vale, Lucía, teñen algún inconvinte? Sí, algúns parques eólicos afectan a paisaxe e a fauna. É posible vivir só con renovables, Tito? Eu creo que sí, pero utilizando menos enerxía. E por último, Lucía, pode crear emprego en Galiza? Sí, sobre todo en reciclaxe e enerxías limpas. Vale, genial. Pasamos ao bloque 7, empresas e goberno. As empresas compren as normas ambientais, Tito? Algunas sí, pero outras só fan publicidade verde. Vale, Lucía. É xusto que os consumidores paguen máis? Non, as empresas teñen que asumir as responsabilidades. Son necesarias sancións, Tito? Sí, porque senón moitas non cambian. E por último, Lucía, que debería facer o goberno? Pois deberían controlar máis as empresas grandes. Vale, genial. Pasamos ao bloque 8, educación e futuro. Estamos ben informados, Tito? Sí, hai moita información, pero tamén moitos bulos. Vale, Lucía, a educación ambiental debería ter máis importancia? Eu creo que sí, debería ensinarse dende pequenos. As decisións actuais afectan ao vosso futuro, Tito? Sí, totalmente. O que se faga agora será clave para o futuro. E que cambiarías, Lucía? Pois que se debería escoitar máis a xente do territorio. Vale, pasamos ao último bloque. Para rematar, que fai o que máis vos fixo pensar hoxe aquí? Ver o pouco tempo que queda para actuar. E ti, Lucía? Entender como afecta isto aos ríos e montes de Galicia. Vale, perfecto. Tito, a xente nova pode influir? Sí, porque podemos falar e mobilizarnos. Vale, Lucía, que pequeno cambio faz desde hoxe? Pois reducir máis os plásticos. E ti, Tito? Compráis máis produtos locales. Vale, última pregunta.
Que mensaxe mandades aos políticos? Que pensen no futuro e non son nas eleccións. Que escoiten a ciencia e a xente nova. Pois ata aquí o episodio de hoxe, esperamos que os gustase. Ata a próxima. Chao, chao.